Que é a vida? Preguntábase o poeta. Unha ilusión, unha sombra, unha ficción. En Rois, terra soñada, terra de soñadores, saben que a vida é a arte de facer realidade os soños. Saben que só o traballo pode tornar os soños en feitos. Rois é hoxe o froito do soño dos seus devanceiros. Como a vida mesma, Rois está feito de soños. Soños que espertan cada día coa ilusión de tornar este mundo nun mundo mellor. Con esa teima traballan dende hai máis de 20 anos aquí, en AMIPA, a Asociación de Nais e Pais de Persoas con Discapacidade Intelectual da comarca do Sar. Fundada en Padrón por iniciativa de 6 persoas soñadoras, AMIPA atesoura xa 2 décadas de traxectoria, unha traxectoria exitosa e exemplar, un pasado cheo de obstáculos, pero tamén de superacións. Dende o seu centro ocupacional, na Casa Reitoral da Parroquia de Sorribas, AMIPA segue a construir no presente, coas súas propias mans, un futuro máis xusto para as persoas con discapacidade intelectual. Mediante a formación continua e a prestación de apoios individualizados, co fin de acadar unha maior autonomía persoal e social, AMIPA favorece hoxe a inclusión social e laboral dos seus usuarios. No seu obradoiro de artesanía e papel reciclado, elabóranse con moito esmero souvenirs ecolóxicos inspirados na natureza, nos costumes, na cultura da contorna. Pequenas obras de arte que teñen o corazón moi grande e que, a máis de no propio centro, están á venda en diversos establecementos espallados por todo o concello. En AMIPA desenvólvense diversos programas individualizados de formación para a vida, como a atención ao público, servizos de manipulado para o sector do aluminio ou para empresas da alimentación, e mesmo unha horta ecolóxica que pretende visibilizar a presencia das persoas con discapacidade no seo da comunidade. Esta vizosa horta está chea de saúde e demostra que o traballo da asociación segue a dar os seus froitos, porque a de AMIPA é unha receita cociñada a lume lento, con agarimo, unha receita que ten no amor, na solidariedade e na integración os seus valores fundamentais. Máis de 20 anos loitando por mellorar a calidade de vida, xerar novas oportunidades, defender os dereitos e promover a inclusión social das persoas con discapacidade. Día a día, partido a partido, AMIPA segue con orgullo marcando o rumbo deste concello, enchendo de valores e convertindo nun referente de tolerancia, de cooperación, de humanidade. Un proxecto con alma que fai de Rois a súa mellor publicidade. Claro que en Rois non se pode falar de publicidade sen citar un dos seus nomes de cabeceira, Camilo Vilas. A empresa Camilo Vilas naceu no ano 1987 xunto ca miña esposa e a axuda incondicional do meu pai Camilo. Primeiro foi nun piso en Padrón e logo, 2 anos máis tarde, logramos construir o primeiro local que se asentou aquí onde están as oficinas actualmente. Agora, pois, logramos ter 4 naves industriales e unha superficie de 2.500 metros cuadrados aproximadamente. Prezo, calidade e servizo son as claves do ascenso desta firma líder hoxe no seu sector. Aunque nos comezos da empresa foi vendendo artículos publicitarios que, como
como poden ser camisetas, bolígrafos, tema de merchandising. Rápidamente deime conta que había que evolucionar e especializarse e por eso fomos expandindo cada vez máis. Nos podemos encuadrar dentro da serigrafía industrial e publicitaria, o que incorporamos tamén unha parte digital de acorde cos tempos actuales. Estamos traballando en 3 mercados e sectores totalmente distintos, como é barnizado e acabados gráficos para todas as imprentas de Galicia. Outro sector é a fabricación das señales de cotos de caza para toda España e Portugal. E, por último, fabricación de artículos de merchandising a nivel de todas as agencias de publicidade tamén de España e Portugal. En maio de 2013 fomos galardonados pola Asociación de Artes Gráficas de Galicia con reconocemento á trayectoria empresarial. E tamén ese mesmo ano a Fundación For Europa otorgou-nos outro premio de similares características en Valencia. Bueno, a empresa Camilo Vilas podese enquadrar dentro dunha empresa familiar na cual deste proxecto teño os dos meus fillos aquí, Natalia, que está na parte administrativa, e Lorenzo na parte comercial. E tamén teño a meu irmán José, que é o que leva a parte de produción. Eles son realmente o futuro desta empresa, o sea, neles é nos que teño posto a continuidade. Temos 15 personas traballando aquí, e das cales a maior parte son do Concello de aquí de Rois, en do cual tamén me sinto moi orgulloso. Un formado e competente equipo humano á fronte das últimas tecnoloxías. E é que Camilo Vilas ubicou Rois no mapa internacional. Ademais do español e o portugués, mercados nos que conta cunha gran reputación, Camilo Vilas goza tamén dun amplo prestixio alén dos Pirineos. Somos unha empresa moi áxil e moi dinámica, maniobra moi rápido no mercado, fabricamos artículos con unha gran calidad, a precios low cost e nun plazo de entrega moi corto. E iso é a base e dai o éxito que estamos tendo. Versatilidade, eficiencia e un trato directo sen intermediarios fan de Camilo Vilas a solución ideal para todo tipo de impresión industrial ou publicitaria. Un modelo de emprendemento e competitividade e un nutrido catálogo de produtos co mellor dos acabados. Dende sinalización cinexética, adhesivos, troquelados, ata alfombriñas ou calendarios. Estou moi orgulloso de presumo da miña terra, alá donde vou, incluso en feiras e cando estamos expoñendo, pois sempre procuro levar produtos de aquí da terra, porque me sinto, xa digo, moi orgulloso e sobre todo de estar aquí no rural. Fai uns tempos era moi difícil desde aquí poder dar o salto e estar traballando como facemos nesta empresa a nivel nacional. Pero hoxe en día, gracias ás novas tecnoloxías, pois o desarrollo de internet, das agencias de transporte, ganamos en calidad de vida e chegamos aos mercados exactamente igual. O bo facer é a súa mellor propaganda. Por moitos anos, Camilo Vilas seguirá ofrecendo de Rois a mellor das imaxes. Mais en Rois hai tamén outros nomes que iluminan a actividade económica do concello. Nomes como o de Rommel, unha firma con case 40 anos de experiencia que protagonizou un crecemento electrizante. A empresa Rommel fundeina no 1983. A empresa foi crecendo a medida que os clientes o requerían. E no ano 93 pois xa tiñamos alrededor duns 35 empleados. E empezamos a facer tamén instalacións de líneas de media tensión, de baixa tensión, transformadores, e tamén comenzamos a actividade para grandes empresas como Unión Fenosa, Endesa, Taboada e Ramos, clientes como Aluminios Cortizo, que instalamos naves industriales. Tamén facemos alumbrados públicos para os concellos de Padrón, Rois, os cales lle levamos o mantemento desde os nosos inicios, prácticamente. Os principales servicios que ofrecemos pois son instalacións de alta, media e baixa tensión.
facemos tamén o uso doméstico, calefaccións e instalacións de vivendas, e tamén de locales comerciales. Centros de transformación, tamén facemos instalacións de fibra óptica, instalacións de naves industriales. Unha comprida oferta de servizos e un persoal altamente cualificado explican o éxito de Rommel. Tamén fixemos unha gran instalación o ano pasado, que foi a planta de tratamientos de residuos de Sogama, que é unha das máis importantes de Europa. A cal lle fixemos proxecto, diseño e a instalación completa de alta tensión e de baixa tensión. A base de constancia e adicación e cunha decidida vocación emprendedora, Rommel foi medrando en voltaxe, en tensión, ata converterse nun verdadeiro faro. Un modelo ineludible de eficacia, de seriedade e seguridade no eido da instalación e o mantemento eléctrico. Hemos ampliado plantilla, contamos agora con un total de 58 empleados en plantilla. A nosa intención non é seguir crecendo moito máis, pero como ven xente nova atrás con moitos ánimos, pois haberá que seguilo intentando. E é que a de Rommel é unha corrente continua, unha enerxía que compre deixar fluir e que a bofé encherá de luz o futuro deste concello. Porque ben entendidos, rural e emprendemento non teñen por que crear curtocircuito. Xuntos, poden dar o chispazo que acenda un porvir ditoso. E tan importante como provocar o primeiro chispazo é saber conservar a chama do éxito. Unha chama que en Exlavesa leva máis de medio século acesa. Empresa líder mundial no mercado da extrusión de aluminio, Exlavesa segue hoxe gañando altura e mostra delo é a súa nova sede de Valga, todo un despregue das virtudes e da sofisticación da firma. Un edificio asombroso na forma, pero tamén no fondo. Un moderno templo de aluminio concebido como laboratorio de arquitectura, unha construción que consolida a aposta de Exlavesa polo futuro. E canda a súa nova sede, moitas outras edificacións nas que os sistemas de carpintería en aluminio e PVC de Exlavesa garanten o benestar e o confort e fan gala da súa sostibilidade. Un revolucionario tratamento do aluminio que Exlavesa aplica tamén ao eido das infraestruturas, as enerxías, o transporte ou a automoción. Desde o deseño ou a extrusión ata a ensamblaxe e a entrega do produto rematado. O de Exlavesa é un sistema que integra todo o proceso productivo e que segue a espallarse polo mundo. 7 centros productivos, 11 centros logísticos, 3 laboratorios de arquitectura, 1.800 empregados e vendas en máis de 40 países. Cifras que fan de Exlavesa un verdadeiro xigante con brazos de aluminio e o corazón verde. Os corazóns que latexan aquí tamén son de aluminio. Na parroquia de Hermedelo atopamos un lugar onde coñecen moi ben a mecánica do corpo, as vísceras da máquina, os talleres Iglesias. «15 anos ao servizo da xente do campo», este experto equipo de mecánicos arranxa con precisión quirúrxica e en tempo récord calquera aparello de labranza. En Talleres Iglesias contan ademais cunha unidade de reparación móvil e co préstamo de tractores de cortesía para que a reparación non afecte o traballo. Un servizo integral que lle outorga aos seus clientes unha total tranquilidade. Saben que cunha simple chamada, en Talleres Iglesias fanse cargo de todo. Porque o campo non espera.
Talleres Iglesias ponse sempre na pel do agricultor e ofrece ademais un servizo de transporte de maquinaria da casa ao taller e do taller á casa. Velaquí o porqué da fidelidade e o grau de satisfacción da súa clientela. As primeiras marcas do mercado danse cita neste taller, que dispón dun servizo de compraventa con todas as garantías e o aval da súa longa traxectoria. A todo isto súmase unha nova incorporación, a tenda de recambios e maquinaria, que atende as necesidades máis frecuentes dos labores do campo. A fronte deste equipo humano perfectamente engraxado está Juan. El é o motor dun negocio que mira o porvir con ambición, sabendo que paseniño, sen deterse, a ritmo de tractor, pódese chegar moi lonxe. Rois é un concello que emprende e que aprende do pouso que deixan os anos. Un concello con moita caña. Mais se en algún lugar saben de caña, é aquí, en Destilerías Compostela. De caña e de bagazo, porque con máis de 20 anos de maduración, esta firma destila os oruxos de uva de toda Galicia. Da fábrica de Destilerías Compostela, dotada coas últimas tecnoloxías de produción, pero sempre fiel aos métodos de antano, saen licores e augardentes de gran calidade para seren comercializados por importantes marcas do sector da bebida espirituosa. Destilados con moito sabor e con moita sabedoría, entre os fundadores de Destilerías Compostela suman máis de 150 anos de experiencia no sector. Todo un selo de confianza para unha empresa que adica os seus maiores esforzos a minimizar o seu impacto ambiental. Destilerías Compostela non xera residuos de produción, senón que reutiliza o 100% do seu refugallo. O único combustible empregado é o residuo de bagazo. Un modelo medioambiental e de economía circular louvado por expertos doutros países. Son augardentes como estas as que lle dan a Galiza a súa boa fama a nivel mundial. Grolos deliciosos que son sometidos a exhaustivas análises e a controis de calidade acordes coa normativa. Grolos con moita arte e con moita ciencia. Ademais de augardente, un completo surtido de cremas de licor completa a súa irresistible carta. Unha liña innovadora que pode producir anualmente máis de 12 millóns de litros de base neutra para facer as cremas de sabores e ata 20 millóns de litros de cremas de licor. Como os bons licores, Destilerías Compostela vai gañando co tempo. 20 anos enchendo de ledicia e de delicia as nosas mesas. Rois é un concello de bo bico e tamén de bo dente. Abonda a chegarse ata a súa parroquia de Urdilde, ata o fogar do Selmo, para comprobalo. Unha casa de labranza tradicional, restaurada con moito gusto e ubicada a carón dun antigo castro celta. E é que no fogar do Selmo o rei da mesa é el, o porco celta. Criados con respecto e con moito mimo na granxa de Acarón, os porcos celtas do fogar do Selmo son un verdadeiro reclamo para comensais e amantes da natureza tanto de Galicia como a doutras partes do mundo. E canda o porco celta, a galiña e o galo de Mos ocupan o trono deste santuario da cociña galega tradicional. O fogar do Selmo empezou fai 12 anos, cando restauramos a casa de meus abuelos.
Entón, pois sempre apostamos por a restauración, por razas autóctonas en peligro de extinción. Unha aposta polos produtos de sempre, da mellor calidade, cociñados e presentados como se merecen. A estrella de casa é o porco celta, nós o criamos e o preparamos, claro. E tamén a tenreira cachena, a galiña e o galo de mos tamén o criamos. Cordeiro de ovella galega, cabrito de cabra galega e todo o produto que nos pode brindar aquí a ría de Muros de Noia. Marisco e peixe. O mellor do noso mar, o mellor da nosa terra, dase cita nas mesas do Fogar do Selmo. Unha carta que ten nos sabores de onte o seu meirande valor de futuro. E a nosa cociña é tradicional galega, sin moito máis. Produtos con sabor auténtico, os que houbo de toda a vida, sin complicarse a vida, pero sí, sempre apostando por a calidade. O cliente o que máis nos demanda é o tema da tranquilidade, a estancia na casa, o descanso, pero, por suposto, a cociña. A cociña é moi valorada, é moi apreciada por os nosos clientes. Un refuxio para a mente, un luxo para o padal. Con humildade, con elegancia, o Fogar do Selmo sitúa a Rois no mapa gastronómico mundial. Bueno, estamos situados no concello de Rois. Coido que é un concello ben fermoso, que ten moitos atractivos. Animaría a outros veciños do concello pois que Rois está aí e que ten moitas posibilidades. E ben perto do Fogar do Selmo, en Urdilde, atopamos outro baluarte do noso rural, Agroesparís, unha pequena tenda recentemente inaugurada pensada para atender todas as necesidades dos labores do campo. Pensos, abonos, cereais, sementes, plantas ou fitosanitarios. A máis dun completo catálogo de produtos con reparto a domicilio, Agroesparís ofrece tamén servizos como a sementeira, a labranza e mesmo a colleita. Familiaridade, fidelidade e presteza son algunhas das virtudes que fixeron desta tenda un punto de referencia no día a día da veciñanza. Logo dunha reforma e ampliación do local no que se ubicaba a tenda dende o 2000, ano da súa fundación, Agroesparís engrosa a súa oferta de produtos e incorpora a ferretería, o material eléctrico, de protección laboral, xardinería, droguería ou medicamentos. A mellor calidade, o mellor servizo ao prezo máis asequible. Velaquí o lema deste establecemento que segue a ver no rural unha opción de vida xa e unha atractiva opción de negocio. Esparís é o nome da aldea natal de Antonio, no veciño concello de Brión, e de aí ven o nome da tenda, que conta a carón cun amplo almacén. Nel, Antonio e o seu equipo atenden e mesmo serven a domicilio todo tipo de pedidos relacionados coa agricultura ou a gandeiría. A eficiencia e fiabilidade do seu servizo e a calidade e fiabilidade dos seus produtos fan que cada día Agroesparís reforce a confianza dun cliente que sempre volve. E así, como se levara toda a vida alí, Agroesparís meteuse de súpeto no corazón da parroquia. Un revulsivo, un fertilizante natural da actividade económica do concello. Os piares da economía de Rois están ben asentados
e levan, entre outras, a firma de Prefabricados Buxán. Prefabricados Buxán é unha empresa que nace no ano 2002, pero que xa ten unha historia bastante antigua, é dicir, é unha empresa que foi fundada por o meu pai e máis a miña nai alá polo ano 74. E, bueno, a partir de aí fomos tirando hasta chegar ao ano 2002, que tomamos a decisión de facer unha sede por circunstancias de mercado e para afrontar o futuro, que é o que nos ven por diante. Adicado inicialmente á comercialización de produtos de hormigón de uso cotián, o negocio foi avanzando ao compás da demanda. Son xa 3 as xeracións implicadas neste proxecto que hoxe, alén de conservar a clientela da contorna, executa traballos para a obra pública a nivel de toda Galicia e dispón dun variado catálogo de produtos. A rúbrica de Prefabricados Buxán pode verse hoxe en fondeos de pesca de hormigón espallados por Irlanda, Iberoamérica ou mesmo na Antártida. O pasado, o de aprender da vida, pois traballando sempre, pois eu nacín prácticamente nesto. Cando eu empecé a traballar, pois xa os meus pais estaban metidos no sistema e a partir de aí o que aprendi foi sempre traballar e levar unha boa constancia na vida, non hai máis nada. Do traballo sale todo. E con traballo, orgullo e dignidade, esta empresa de familia pasea o nome de Buxán, a aldea que a viu nacer, por todos os recunchos do planeta. En Rois, os afectos están gravados con lume como o que alampea dende hai máis de 50 anos en Fundición Souto. Outra firma de longo percorrido que ten hoxe ao timón a Carlos e Diego, dous irmáns, dous artistas que con pulso férreo manteñen viva cada día a lapa do negocio. Fundición Souto foi unha empresa fundada por Eduardo Souto e Eloy Souto. Nos seus orixes dedicábanse á carpintería, incluso fixeron caixas de fúnebres, e logo despois foron facendo apeiros de labranza, prensas do viño, desgranadoras, moiños, un pouco de todo. Según foi cambiando o mercado, fomos dedicando máis a facer cousas de cociñas, fixemos bancos de xardín, un pouco de todo. Hoxe en día a empresa está prácticamente dedicada ao que é o tema de cociñas de ferro, calefactoras, fogóns, a parte de traballos que poidan surxir en fundición, escultura tamén, en bronce. Bueno, a nosa filosofía aquí en Fundición Souto, pois basándonos en que somos unha empresa familiar, pois sempre se trata en intentar aconsellar ben aos clientes, facendo un bo produto e adaptándonos un pouquiño a parte das súas necesidades. Temos unhas medidas tipo, pero de aí sempre nos adaptamos un pouco ao que queira o cliente. O que facemos, basicamente, son cociñas de ferro, calefactoras, vitrocerámicas ou non, a maioría fogóns, filloeiros, planchas de asar, bancos de xardín tamén. E tamén facemos traballos en escultura, fundición en bronce, feitos por nós, modelado e o fundido. Todo o proceso. É todo o proceso. Adaptación, polivalencia. En Fundición Souto, esculpen en ferro calquera idea. Cada peza traballada con precisión, con meticulosidade, con talento. Cualidades que lle valen as cociñas de ferro e calefactoras de Souto, dous dos seus produtos estrela, unha boa fama que non deixa de medrar. A nosa idea é ir crecendo en función do que nos deixen tamén. Somos unha empresa que estamos no rural, que nos gusta estar no rural, e potenciamos o traballo no rural, que a xente, por exemplo, os operarios que nós temos son todos xente da zona. A esencia queda no traballo que nos enseñaron a facer, porque nós de rapaces sempre estivemos aquí, ao pé do, o sea, aprendendo deles, as vivencias que vivimos con eles, que para nós son dous pais máis. Por desgracia, hoxe xa non está ningún, é o que máis sentimos, en que puideran ver medrar a empresa que eles tanto quixeron, e un pouco é eso.
Esperemos seguir así por moitos anos, a empresa leva máis de 50 anos, esperemos que dentro de outros 50 ainda teñamos aquí posta outra vez. Nos dous. O calor deste lume fóiselles metendo no peito dende nenos. E hoxe Carlos e Diego quentan as duras mañás de traballo coa lembranza deixada por seus tíos, Eduardo e Eloi. O hipnótico feitizo do lume, a lembrarnos sempre a levedade da vida, a densidade dos soños, os bellos recordos, as bellas ensinanzas, os bellos afectos enfrían, mais nunca se apagan. Endurecen como a pedras, fanse fortes e bríndanos un novo chanzo para continuar o camiño. O camiño que nos deixaron, o camiño que algún día lles deixaremos nós aos que nos seguen o paso. Mais cando non hai camiño feito, compre inventalo. E senón que llo digan a Laura e José, que con 40 anos e con 2 fillos ao cargo, arriscan canto teñen para emprender unha nova aventura. Unha aventura coa que levan soñando moitos anos. Agronovo Rois naceu no 2015 dunha ilusión de ter un negocio propio e apostar un pouquiño polo rural. Viñemos para esta zona porque víamos que aquí non había nada desto, da idea que tiñamos nós dunha tienda agrícola. Empezamos traendo pienso únicamente, dali un pouquiño pois veo a droguería, dala outro pouco metemos algo de ferretería e últimamente metemos un mini súper que lle chamamos, non? Dámonos de conta que estamos nunha zona rural, por tanto, todo o que ten que ver co campo ímolo ter. Fitosanitarios, sulfatos, e depois traballamos un pouquiño cas campañas, non? Campaña en primavera, planta hortícola, campaña de viño, pois barriles, estrugadoras. O que intentamos é darlle o maior trato posible ao cliente, un trato moi familiar, estamos nun negocio pequeno, nun pueblo pequeno, a máxima confianza, cando ven a comprar e que se repita esa compra, senón, mal vamos. A expectativa, pois, seguir ofrecendo ao cliente todo xa no mesmo sitio sin terse que andar desplazando a outros pueblos. Poñer un pouquiño en valor o rural, que non se vayan perdendo os comercios rurales e os comercios de pueblo, porque hoxe en día os centros comerciales, internet e todo isto está acabando un pouquiniño cos pequenos comercios. O que intentamos é que a xente volva a comprar no comercio local. Axudamos un pouquiniño ao rural e o rural vai nos axudando un pouquiniño a nós tamén, non? A de José e Laura é unha confianza cega no campo. Deixaron cada seu traballo logo de moitos anos para dar o salto e crear no epicentro de Rois o seu propio negocio. A carón do concello abriron esta tenda que pronto se converteu nun bulideiro bazar, ao que acoden cada día numerosos veciños de toda a bisbarra. Estamos nunha zona que a xente é moi traballadora, traballa moitísimo campo, a xente moi leal, nós tuvemos unha acollida bárbara cando chegamos e a día de hoxe imos tendo máis, non? E iso non teño máis que estar agradecidísima á xente de Rois. Unha bisbarra que integra lugares e parroquias como esta de Liñares, dunha efervescencia abraiante. Tras esta exótica varanda, atopamos o taller dunha das súas veciñas máis sobranceiras, Sonia Ares. Un recuncho cheo de maxia, de arte, de esplendor. Un lugar no que se para o reloxo para contemplar a grandeza das pequenas cousas. Para tomar consciencia de onde estamos, de por qué e para qué estamos,
consciencia do que somos. Comecei de casualidade. Estaba traballando nun obradoiro de emprego e apareceu un curso polo plan FIP no concello no que vivía, que era Lousame, onde nacín. E o fixen, me enamorou, me encantou, fixen o segundo e un terceiro. E a partir de aí comeza a miña andaina polo tema da artesanía, do vidro. Logo, co paso do tempo, pois decidido montar a empresa con outra xente, o cal non vai adiante, e me quedou soa e seguía sin funcionar o tema do vidro e me metín o tema da prata. E, pois, medio son aprendiz de orfebre, pero bueno, aquí estou, agora con un nome propio, con un lugar neste país e facendo as miñas obras. Alfaias de autor, cargadas de sentido e tamén de sentimento. E o que fago son pendientes, anillos, pulseras, broches, colgantes... Bueno, todo o que é aderezos principalmente para a muller. Eu vivo no rural de Rois, o cal para min é unha fonte de inspiración moi grande, estar perto da natureza, sentir o río, dende o meu taller, que é moi importante tamén, e o verde, as texturas, e iso logo vai todo enfocado nas coleccións, dende nomes, o sea, eu teño coleccións que levan os nombres dunha leira, ou de unha zona, ou de un camiño. O brillo das xoias de Sonia Ares e o brillo dos seus ollos cando fitan a paisaxe. Eu fago xoias, pero a verdadeira xoia teño aquí no exterior. A natureza, a paisaxe, o aire, a choiva incluso, é importante, pero é algo que deberíamos coidar entre todos e todas e mantelo e afianzar o futuro aquí, que se nos está indo. E é que non hai soño máis prezado que o que ten os pés na terra. En Liñares, o do emprendemento é contaxioso. Non moi lonxe da casa de Sonia Ares, atopamos unha granxa moi especial. Lois Mink. Rexentada por dous irmáns, José e Rogelio. A idea foi hai moitos anos, no ano 87. Estábamos facendo un cursillo e fomos a ver unha granxa destas e a min gustoume. Entonces, entre uns cuantos, pois montamos unha granxa desto. Pero a cousa, bueno, foi así. Bueno, decidimos cerrar e eu marchei para Suecia. Entonces tuve ali sobre 17 anos. Ali foi onde aprendín todo este do bisón e tuvemos ali unha granxa tamén. No eido dos negocios, as ideas non teñen fronteiras. José volveu de Suecia coa maleta chea de experiencia e cun proxecto que non tardou en prosperar. E no ano 97, pois montamos aquí a primeira explotación en Urdilde e de aí fomos crecendo. Así fomos indo, pouco a pouco, a chegar hasta o día de hoxe. Hoxe en día temos 3 granxas, fábrica de pienso e a peletización. Ahora mesmo temos en produción sobre 10.000 nais que producen unhas 50.000 pieles ao ano. Son xa varias as firmas adicadas á gandeiría do bisón, unha industria peleteira que, malia irse abrindo camiño, dirixe o 100% do seu produto ao mercado de exportación. Na casa de subastas, pois, seleccionan por tamaño, por calidad e por claridade de pelo. Entonces van con outras pieles de outros lugares, de todo o mundo. E nada, depois xa empeza outra vez o ciclo, en enero se prepáranse para a reproducción, en marzo se aparean, e en abril xa paren outra vez. A expectativa, bueno, pues é seguir ca explotación tal como estamos agora sobre esta produción, máis ou menos. Lois Mink leva 20 anos poñendo a etiqueta de Rois no sector da moda a nivel internacional.
A de Liñares é xente experta, con iniciativa, xente que sabe que nisto dos negocios compre ter as ideas ben ventiladas se queremos que collan bo. Mais en algún sitio saben de ventilación, é aquí, en Ventilaciones Los Ángeles. Unha casa que leva 25 anos adicada ao traballo da chapa e especializada na elaboración de condutos e sistemas de ventilación. A empresa crecera moito e a crise obrigou a unha reconversión que, a xuicio de Manolo, marcou unha nova senda de estabilidade. Ventilación Los Ángeles nace en 1995 a raíz de que, bueno, traballaba en outra empresa que se dedicaba máis ou menos ao mesmo género que nos dedicamos nós. Entonces aí empezou todo. Empezamos con 2 personas, no 2005 crecemos xa bastante, hasta 15, seguimos crecendo no 2018 hasta 30 e agora na actualidade somos 13 personas. O noso traballo é fabricación de condutos de chapa, rectangulares, circulares e instalacións de climatización e aire acondicionado. Ventilación e, bueno, realmente o que máis facemos é a fabricación de condutos. O secreto foi, pois, simplemente calidad, traballo e nada máis. Sen fórmulas máxicas, son eses vellos valores tan difíciles de manter os que fixeron posible a longevidade desta firma. Unha firma que presume de conservar coma ouro en pano a súa carteira de clientes. Aquí en Liñares realmente é unha das parroquias non, das aldeas, que máis autónomos ten, que máis empresas ten. Porque se empezamos por unha punta e acabamos por outra, do 70% das casas, ou do 90%, do 100%, 80% son autónomos. Non se debería dicirche, pero solamente aquí en Liñares igual estamos creando a mellor 50 ou 60 postos de traballo. Pois non sei, eu sempre o comentei moitas veces, que había poucas aldeas con tanto emprendedor. Será a pureza do seu aire, será o estimulante verdor da súa paisaxe. O caso é que en Liñares hai case máis emprendedores que veciños. Millor aquí. Esta tranquilidade non hai que la pague. Así de claro. Por suposto. A cabeza non para, a mente está sempre carburando, como a carburan os motores da flota de camións de Transportes Chaves. Outro dos apelidos emblemáticos da parroquia de Liñares. Tras 30 anos de rodadura, hoxe ao volante da empresa vende incorporarse unha segunda xeración que chega co mesmo ímpetu de manter o bo rumbo e seguir sumando kilómetros. Como no primeiro día, hoxe dicir Chaves é dicir puntualidade, seriedade e solvencia. Transportes Chaves fundouse no ano 86, cun camión sin grúa, despois ao ano comprouse o primeiro camión con grúa, 2 anos máis tarde veu xa os camións grandes, aqueles eran camións pequenos, comprouse un 4 eixes, e daí empezamos un pouco a crecer. No ano 88-89 compramos o primeiro camión con chofer e despois volvemos á mesma. No ano 2000 fundamos a empresa Transchaves SL, eu mala muller. En 2 anos compramos 2 camións máis e agora, bueno, pois seguimos comprando coches, intentando mellorar. A nosa filosofía, o noso objetivo é que, poder satisfacer o que nos requieren os nosos clientes. Nos facer un traballo ben feito, iso é o fundamental, o que pedimos tanto aos nosos empleados como nos pedimos a nós mesmos. Que a xente estea contenta co teu traballo, a seriedade, a responsabilidade, o compromiso de facer as cousas ben feitas, iso é o que nós intentamos. Basado sempre no traballo, o esfuerzo, o traballo, a dedicación, houve altos e baixos, como todas as empresas, veu a crisis, superámola, esfuerzo de traballo, sí. Algo do que semellan ir sobrados en Liñares, uns principios que Juan e Silvia, pai e filla, manteñen intactos e que tentan trasladar cada día ao seu equipo humano. A súa moderna flota de camións, equipados con grúa forestal e dotados da última tecnoloxía,
permítelle a Transportes Chaves levar a cabo con eficacia e prontitude calquera servizo. Ser é salientable, non? O destacable a cantidad de autónomos que hai aquí na aldea, unha casualidade, pois eso, curiosa. Oye, pois é unha apuesta, é un apoio ao rural, neste caso o noso rural, non? A nosa aldea, pero é un apoio, claro, igual que nós, o resto de veciños, que hai 4 ou 5 naves na aldea, cada un ca súa empresa, é un apoio para o rural, é un compromiso, de dicir, oye, pois tamén se pode traballar, vivir e traballar no rural, non é incompatible. Home, habrá para todos os gustos, pero este é un método de vida bo e tranquilo. A da familia Chaves é unha árbore ben enraizada na terra. Unha árbore que non está soa. O bosque empresarial de Rois conforman outras firmas perennes, empresas que locen robustas, que se apoian. Unha familia que ten na cohesión o segredo da súa forza. Seguindo o trazo das rodas dos camións de Transportes Chaves, chegamos ata outro dos pulmóns económicos da vila, Exfopino. Con máis de 3 décadas de traxectoria, esta fábrica especializada en madeira de castaño é hoxe líder no sector a nivel galego. Exfopino aposta pola xestión e a sostibilidade. Cada árbore é optimizada ao máximo, favorecendo a rexeneración forestal dos montes. Madeira hoxe, bosques sempre, un lema que marca os pasos desta compañía, experta nun material de excelentes prestacións e resistencia. Unha madeira extraída maiormente dos bosques autóctonos. Exfopino integra todo o proceso productivo, desde a primeira transformación no aserradeiro, no que se practica o despece en táboas, vigas e pontóns, ata o acabado final e mesmo a instalación en obra. Tralo corte, a madeira é sometida a un proceso de aclimatación no exterior, un proceso que pode durar ata 8 meses, unha proba máis de que en Exfopino a calidade está por riba de todo. Unha vez aclimatada e secada, a madeira entra na fase da segunda transformación, tralo que se obteñen todo tipo de produtos destinados á restauración ou á obra nova. Frisos, tarimas, rodapés, portas, guarnicións, e mesmo o formato máis novidoso da marca, a madeira laminada maciza, un artículo de enorme resistencia cuxa popularidade non cesa de aumentar. Exfopino conta ademais cun departamento de I+D+I en permanente investigación e busca de novos formatos. O catálogo de Exfopino abeira todo tipo de gustos, desde o estilo tradicional ata o máis vanguardista. En Exfopino visten de madeira cada idea. Un produto comercializado co mesmo agarimo, cun trato personalizado, sempre a procura das mellores solucións para cada obra. A elegancia, a fiabilidade e o refinamento que desprenden as madeiras de Exfopino están detrás do ascenso imparable da marca. Unha marca que conta entre os seus clientes ao reputado Hotel Scala, na Estrada de Padrón, un dos hotéis máis concorridos de toda Galicia. As vigas e os pontóns dos seus soportais bailan con armonía, como as teclas dun piano. O vals da madeira arregala os ollos tamén neste pazo de Arretén, propiedade en tempos da familia materna de Rosalía de Castro. Esta antiga casa fidalga loce hoxe un luxoso vestido de madeira de castaño,
un vestido que respecta os vellos patróns e realza a súa grandiosidade. Desde o altar ou os bancos da igrexa, ata as portas, as xanelas, os frisos e a moblaxe interior, toda a madeira deste Pazo de Arretén leva o exclusivo selo de Exfopino. Pedra e madeira, madeira e pedra, trenzan a súa danza e erguen espazos que semellan tirados dun conto. Recunchos de fábula, cargados de historia e de meigallo. Lugares que desafían o maxín e fan confundir a realidade co soño. Arrolado polo eco das augas do río Angueira, rodeado por unha fraga maxestosa, repousa aos pés do lendario castro celta da Raíña Lupa. Xardíns, estanques, fontes, cruceiros, capelas. Un recanto agochado cheo de espiritualidade que abeirou outrora unha antiga fábrica de papel, un dos pazos mellor construídos de Galicia, o único que luciu con orgullo a coroa real. Pazo do Faramello. Sabedes que estamos no uno dos pazos máis emblemáticos de Galicia, que temos a sorte de telo en Rois, é o Pazo do Faramello, é un dos pazos máis abertos, é neste momento un dos máis visitados. É o último pazo que atravesa o Camiño de Santiago, o Camiño da Traslatio, onde supónse que pasaron os osos do Apóstolo. Funda un marqués italiano que está facendo o camiño, namórase dunha compostelana e despois volve a Xénova e regresa con toda a súa fortuna e funda aquí a primeira fábrica de papel de Galicia, en 1714. Daí que é un dos pazos industriais máis antigos de Galicia, o primeiro que tivo mano de obra basicamente femenina. E é que o Pazo do Faramello é un pazo cun aquel indescriptible de finura, de sutileza, de feminidade. E tamén por todo o entorno natural que ten o pazo, ¿no? A fraga perfectamente conservada, tamén podese ver nas visitas os interiores do pazo, e bueno, estaremos encantados de que veñades a velo. Conta a lenda que a primavera non chega ata que florecen as ameixeiras xaponesas do Faramello. Gonzalo, anfitrión e descendente da estirpe do fundador do pazo, o xenovés marqués de Piombino, é o guía dunha viaxe no tempo, un paseo polo mundo das maravillas, polo segredo mellor gardado dun concello que fai disparar a imaginación. E non moi lonxe do Pazo do Faramello, na aldea de Sorribas, atopamos outra casa chea de amor, a de María, que entra ao nacemento do seu segundo fillo, medio por casualidade, acabou por descubrir a súa verdadeira vocación e por emprender un novo camiño á fronte de Más que Mamás. Más que Mamás surge despois de nacer o meu segundo fillo, que deixei o meu traballo anterior para conciliar, bueno, para cuidar dos meus peques. Cando empezaron a escola infantil e o cole, pois, como sempre me gustou o tema da costura, pois fixenlle a primeira mochilita para levar á escola infantil. Entonces gustou un montón e as mamás preguntábanme: fixechela a ti? De maneira informal empecé a facer mochilas e a partir de aí pois dixen por que non facer do meu hobby o meu traballo. E así empezou todo. E así, Pase Niño, o que comezaba como pasatempo virou nunha ilusionante aventura empresarial. Puxenlle Más que Mamás porque cando empezaron o cole os meus nenos deixei de chamarme María para chamarme a mamá de Samuel, a mamá de Pablo. Entón dixen, no, me niego, eu son máis que a mamá de Pablo e Samuel. Apostando sempre pola materia prima local, María atende desde o seu showroom en Sorribas
e máis na súa tenda online todo tipo de pedidos. Principalmente fago cousas para bebés, para encargos personalizados. Fago desde mochilas, bolsos para o carrito, mantiñas personalizadas, canastillas para regalar para recién nacidos. Galanos de calidade, con gusto e con detalle. O produto estrela da miña marca son as mochilas infantiles para ir á escola infantil ou a etapa toda infantil no colexio. Todos os meus produtos están realizados totalmente a man, desde os fíos, as telas. Intento comprar os materiais no comercio local. Gústame levalos combinados, así a xogo, vestidos. Empecé a facer roupiña tamén, vestidos, camisas. Ahora gustaríame empezar tamén a ofrecer aos meus clientes a posibilidade de confeccionar esa roupiña. Con humildade, devagar pero con moita dedicación, María combina as súas dúas paixóns, a confección e a crianza dos seus 3 fillos, os mellores modelos da súa nova liña de roupa personalizada. Desde este recuncho da aldea de Sorribas, María segue a tecer o fío dun fermoso relato, a tomarlle as medidas ao presente e a vestir o futuro de esperanza. Que é a vida? Seguía a preguntarse o poeta. Un delirio? Unha película? Acaso unha simple palabra? Unha palabra que en Rois se vai construindo entre todos, día a día, man a man. Con tolerancia, con entrega, con determinación. A vida deste concello está feita de esforzo, de sacrificio, porque a vida non é un camiño de flores, pero sempre podemos pintala de flores, de poesía. Niso quizáis consiste a vida. Desa fermosa materia están feitos os soños. Soños que, soñados entre todos, quizáis poidan saltar do poema e converterse en realidade. Rois está feito de cobre. Rois está feito de prata. Rois está feito de madeira. Rois está feito de ilusións. E tamén de lembranzas. Rois está feito con agarimo. Rois está feito con esmero. Rois está feito con moita arte. Rois está feito con paixón. Rois está feito de terra. Rois está feito de lume. Rois fai a boca agua. Rois está feita a conciencia. Rois está feito da súa xente. A que fai que Rois sexa Rois. Rois foi un soño. Hoxe é un feito.